Boas estresadas. Hoxe imos situarnos no século XV, cando na Península Ibérica estabase rematando ca famosa Reconquista. Vamos vos deixar un mapiña por aquí para que vexades como estaba a situación. Ese é o momento no que nace a protagonista da nosa historia de hoxe. Esperad un momento. Estamos falando de Isabel de Solís, Zoraida, Soraya ou incluso de Isabel de Granada. A Reconquista foi unha época na que os reinos católicos buscaban recuperar os terrenos territorios da Península Ibérica de mans dos reinos musulmáns. Isabel de Solís dice que era filla do comendador Sancho Jiménez de Solís. O que non se sabe é se vivían martos ou vivían a Aguilar de la frontera, pero o que sí se sabía era que formaba parte da nobreza castelá. Foi raptada e feita prisioneira durante unha incursión dos reinos nazarís nos reinos cristiáns. En setembro de 1471, cando Isabel contaba só con entre 10 ou 12 anos. De aí, levan a Granada, ao mercado de escravos e de escravas, donde Aisha, a muller favorita do emir, a merca como escrava. Aquí é cando comeza o mito. O dos amantes de Granada, din que o emir Muley Hacem ve a Isabel limpiando as habitacións do harén real e enamora perdidamente dela. Vamos a recordar que Isabel tiña 12 anos. En Al-Ándalus, os emires tiñen un harén real, quere decir que se casaban con moitas mulleres. En algún momento da súa vida, Isabel comeza a chamarse Zoraida ou Soraya, pois cambia a religión cristiá polo Islam. Zoraida casou sobre o 1474 con tan só 15 anos co emir Muley Hacem, converténdose así na súa esposa favorita. Os primeiros anos de vida co emir pois non foron moi fáciles, porque Aisha, sí, a esposa que a comprara facía uns anos, pois tiñalle algo de envexa e tiña medo que os fillos que fose a ter co emir lle fosen quitar o sitio ao seu propio fillo, o que nun futuro será o emir Boabdil. Unha parte da poboación chamaba a Romía, que significa a cristiá infiel. De feito, os cronistas consideran que Zoraida foi a culpable da caída do reino nazarí, porque o emir estaba hipnotizado ca súa beleza. Xa sabedes, é que a beleza das mulleres son como os ollos de cá. No curso do tempo, o reino nazarí cada vez estaba máis debilitado e o emir máis enfermo. Así que decideu deixarlle o seu trono a Al-Zagar, o seu irmán. O emir falece en 1485, deixando a cargo de Zoraida os fillos de ambos, Sair e Nair. E os seus dous fillos permanecen na Alhambra ata que en 1492 os reis católicos toman Granada, deixando de ser así a reiña de Granada. Polo seu lado, Isabel de Castilla e Fernando de Aragón deciden aloxar a Zoraida e os seus dous fillos de Granada pois intentan que haxa unha rebelión. Nese mesmo ano, Sair e Nair son bautizados como Fernando e Xoán de Granada, tendo os reis católicos como o seu padriño e a súa madriña. A partir de agora será coñecida como Isabel de Granada, pois volve ao catolicismo. Pero para ela, a vida nunca volvería a ser igual, xa que para a xente cristiá era unha traidora, unha muller que renegara da fe cristiá para poder ser sultá. Sin embargo, para a xente musulmana, era unha impostora, o que coñecían como unha cristiá de Alá. A coroa de Castela mantivo a Isabel pagándolle 150.000 maravedíes ao ano. Sin embargo, moitas veces ela tivo que escribirlle aos reis para que estes cartos lle fosen pagados, pois non tiña con que vivir. Crese que Isabel faleceu en 1507 na cidade de Sevilla con tan só 47 anos. Unha muller que soubo sobrevivir a todos os obstáculos que lle foi poñendo a vida. De feito, para os musulmáns, era culpable de que o reino nazarí se fose a pique e para os cristiáns, simplemente, era unha traidora da fe. E ata aquí o vídeo de hoxe, esperamos que aprendesedes moito. Chao!